Que maravilla, Estes son os sketches que me gustan a min. Pijama, cama e ao acabar, pa casa. Hai outros sketches que tens que andar de arriba para baixo. Séntate aquí, ponta lá, ponta lá. Ai, de verdad. E agora onde vai este? Paco! Tampouco! Antonia, eu non podo ir ao baño co móvil que me durmeseme as pernas, a min pásame o tempo ali no baño, estou no baño co móvil, se TikTok, jiji, jaja, levanto-me, xa non me acordo se me limpei ou non, que xa non sei pa onde vou. É unha comedura de cabeza, Sí, estáballe contando, sí. Durme no garaxe. O coche, joder, non eu. O coche durme no garaxe. Eu durmo ca muller. O coche é o que durme no garaxe. Sí, ten aí teu bo día. A muller non, o coche é o que ten aí teu bo día. O coche. Sí. E quero vender por un problema dunha hernia. Eu non, a muller. Vale, e son 8 millóns de kilómetros para un Seat Panda. Son moito. Eso fai nos a orquesta Gran Parada nunha semana en agosto. 1 millón de kilómetros. Chao. La mierda. Que pasa? Vamos a vender outra vez o coche, nin chirpa, nin mierda, para todo. Que pasa? Que foi? O coche que non me queren vender, que non me queren comprar o Panda, porque si ten moitos kilómetros, que si bota fume por detrás, que se bota fume por dentro, que en tráfico non hai documentación que figura como roubado. Que atoparon cocaína dentro, que patatín, patatán, todos son problemas. Bueno, pois xa está, seguimos con el, que está a vida moi cara. Está jodida a Está vida, ben o sí. coche. Nosa veciña vino outro día fritindo os ovos con saliva. Está jodida a Por eso cousa. che dixo, deixamos... Pero tamén era bonito cambiar o coche por un BMW como a túa prima, Viche túa prima que BMW colleu? Miña prima, sí. Miña Viche prima... como está, que dá gusto vela co BMW novo. Tamén ten un cuazo como a Plaza de Toros de Eso sí. Pontevedra. E que me dis con eso? Eso non hai eu que teño. Estou fora aquí. Ai, no, que me puxeron o micro na bata, non podo. No, espera que o poño eu aquí. Vou dormir con a perna fora, para non ter nin frío nin calor. Home, parece mentira, tú era. Que? Home, por favor, vaca. Que tes? Pero non te das deitado. Pero isto no. Que? Jarda a vacinilla debaixo da cama, que Que non é a baterilla! Trae eso pa cá. Colle eso. o apoyas. Traelo pa cá. Que vacenilla. Tela moi cargada, Que non é eso. Déitate. Tela moi cargada. Hai que facer unha analítica, Isto é unha infusión. Unha infusión que me mandaron tomar con melatonina. Con? Con melatonina para Volveu dormir. tua prima de Argentina, melatonina, volveu. De verdad, A melatonina é para dormir, Paco. Que últimamente ando a dar moitas voltas na cama, non dou dormido. Ah, sí. Buenas preocupacións. A min o banco tamén fui falar co director a ver se me daba o crédito. E non me deu. Foi moi educado, eso sí, Díxeme, Antonio, vayas usted a la mierda. Bueno.
Non hai un duro. Os bancos dan os cartos cando non che fan falta, pero cando che fan falta, non. Entiendes? De todas formas, en Semana Santa quedamos na casa e non imos a ningún lado, pero a caldeira hai na que cambiar, Que ten falta. E en maio temos a boda. Eu tiño que comprar o vestido, máis o regalo, máis todo. Pero é que tamén digo unha cousa. Non temos cartos a veces porque non queremos. Porque nesta casa somos 2 mínimo. O sea, mínimo hai 4 riñóns. O que pasa que cada un, si todo o mundo quere andar con 2. Claro, a eso. Claro. É que queremos andar con 2 riñóns. Home, claro, mexas igual con un e non pasa nada. Que pasa? Que tens que mexar dese lado, que teño o seu riñón. Que non podes mexar á contra. O que, sabes o que é Pasa que pena? aquí somos moi guais, en España somos moi guais. Sabes o que é pena? Que? Pena non ter ouro. Que acabo de ver agora aí, acaban de poñer no Land Rover, que o ouro está en máximos históricos, que por un dente de ouro poden chegar a pagar 400 euros. No Barbanza. Sí, vístelo. No Barbanza os precios están moi disparados, calquera cousa que compres, Calquera cousa, sí. Págase por outro día, me dicía coño unha pepela de nada, calquera cousa ali, xa lle cobraron. €400 por un dente de ouro. 400 euros por un dente de ouro están chegando a pagar. Eu tiño todos os meus. Sí. Teño unha de porcelana, pero esta non é Sargadelos. Se fora Sargadelos, quen tiña un dente de ouro era a túa mai. Te É acordas? verdad. Mamá, que tiña un dente de ouro, sí, señor. Sí, señor, Que sí, Era bonito verlo, Como Ai, lle Dios brillaba, mío, ainda parece que a estou vendo, E xa hai 10 anos que vai alá. Ai, Dios mío. Hai 10 anos que marchou, non? Sí, señor. Xa hai 10 anos. 10 anos. Bueno, pero sabemos onde está. Quen? Quero dicir, morreu hai 10 anos, pero sabemos onde está. Paco! Xa non era ela moito de moverse de vida, de morta, non creo que... Paco! Mamá leva 10 anos morta. Sí, xo, sí, home. Ah. Sí. Estou dicindo que hai 10 anos, sí. No. Que estás insinuando? No, eu era porque Ti me estás acordei... vendo a cabeza ou...? Acordeime dela ahora, era a ver se levo mañá unhas flores, Unhas flores e unha tarta de que lle gustaba a ela de almendra. Agora a almendra non pode roer, pero bueno. Nada. Eu pensaba... Nada. Que ben por eso, non era por outra cousa, Pensaba que me querías dicir outra cousa. Pensaba eu. Acordeime a hora do dente, pero nada. Bueno, vou dormir, que mañá tengo que levantar ás 8 da mañá, Véllalo. A ver si... Que colles aire para dormir, E depois xa non respiras en toda a noite. É para deixar a mente en blanco, porque a ver si collo sono, que últimamente estou dando moitas voltas de noite. Sabes como dormía eu cando estaba solteiro? Ai, Dios. Nada, durme, hai que dormir. Oístes, Paco? Hai que levantarse. Pero eu creo que fixen todo o que podía facer por ela en vida, non? Todo Por mamá. non, fixeche arrancar o dente antes de enterrar. Todo non, pero bueno, a ver. Fixeche que puidéchela tamén era mala como a demo, non había que... Bueno, Xa. Pasa que tamén, eu que digo, para que quere os dentes ahora mesmo? Porque, sí, que ahora non... pero que me estás intentando dicir? No, digo que tú ahora levas un cake con unha tarta non che vai comer. No, Entón, no. para que quere os dentes? Para nada, pero bueno, se vos é capricho vos dos fillos, pois non vale nada. Eu xa sei que ti lle querías tanto como lle quería eu. Muchísimo. Pois por eso, veña. É mellor dormir, E dábame moita pena vela así como era ela.
En persona, dábame moita pena vela. Mira, non me quentes, Veña, vamos a dormir. E xa a vella vai alá, levou dente, ahora que lle vas a andar remexendo, nada. Durme, Dormir, veña, durme. Venga, durme. Avísame cando estiveras dormindo. Ai. Mamá. Mamá. Paco, mais eu botámoste moito de menos. Sí, mamá, xa sei que Paco é imbécil. 2 horas máis tarde. Que faz? Que faz? Levanteime. Estaban xogando o San Antonio Spurs Denver Magic. A NBA. Oíste, sabes que soñei? Calquera cousa. Que me falaba mamá desde alá. O que é o subconsciente? O teu. Ai, Dios mío. Porque ao estar falando dela veu xa a cabeza. Sí, Pero xogan ao tenis ás 3 da mañán. Quen? Non me dixestes que vas de ver o tenis? NBA, baloncesto. Pero ás 3 da mañán xogan ao Joder, baloncesto. ali son as 6 da tarde, porque ali é Cincinnati. Paco, ti comunicaste con miña nai? Ahora mismo sí. É que vouche dicir unha cousa. Hai 10 anos que morreu mamá. Sí. Pero sinto a súa presencia tan Sí. cerca. Sí. Tan cerca. Sí. Madre mía. Por eso che digo que o dente de ouro non lle fai falta para nada. No. Pois sabes, eu soñaba que lle caían os dentes todos. Ai, sí. Acabo de soñar ahora mismo, Dios mío, como é a mente, verdad? Sí. Claro, deiteime pensando nela. Claro. Acordáchete dela, claro. E soñei tamén que seguía enterrada no nicho. Noso, non... No nicho, non. Ela enterrámola no cementerio do ayuntamiento, na fila de arriba, na segunda calle, o número 4. Sí, enterrámola, sí. Cuarto B. Sí, pero ti non te acordas que mamá sempre quixo descansar na súa parroquia. E fai 4 anos leveina dali. Que tontería máis grande, que malentendido, Pero por qué? Por que che veu só a cabeza? No, eu é por saber que se lle leva unhas flores mañá onde levarllas, non llas vai a levar ali. Estás pois agora cas ali. flores. Douche agora cas flores. E onde estaba ela, sabes a quen meteron? Non, pregunto por curiosidade. Por curiosidade, se é da zona para levarlo mañá ali. Meteron alguén ali. Non sei, pregunto. Bueno, mañán xa lle vas levar as flores. Sí. Deita, deita. Pero ela entonces onde está ahora, ela? Ela está na parroquia onde quixo ela sempre. Vale. 2 horas máis tarde. Paco! Pero que ao final estás me acojonando a que andas. Se cho conto. No.
Quedeime a dormir e non volvín a soñar con mamá. Vaya por Dios, ves, foi culpa nosa Ai, andar mi falando madre. dela. Sí, sí, sí. A Eu que andas? levanteime porque... Dixen eu, hai que madrugar, porque aquí en madruga... Dios la ayuda se sabe onde está a bella. Si non sabe, pues claro. Va a aproveitar o día. Eu xa non me Pois deito eu- xa. Eu estaba soñando que miña nai descansaba no campo santo da parroquia. Ai, Dios Ali, mío. sí, sí, sí. Que é iso? E hasta me dixo do cementerio, vai a querer bolsa? Como no? Vou te dicir a verdade. Pegou un baixón moi grande. Na conocía. É tua mai, pero na vas coñecer, eh? Ai, Dios mío. Ai, Dios mío, no. Mira, mira. Asustouse, porque... Ai, Dios mío, Non pasa Paco. nada, que hai 10 anos, isto xa... Paco! Isto, miras o dente e bótase no punto limpio. Despois, e listo, e non pasa nada. Non hai que... É verdad. Nós estamos pasando fame e a bella co dente de ourei. Hombre, que eso non ten sentido ningún, Madre que hombre. me parió, Paco, por favor, Nosa naiciña do Carmen, a donde fostes? A donde fostes? Ela, ahora, o turrón que tiña que comer, xa o comeu. Coítame, donde collestes eso? Onde me dixese que estaba ahora no cementerio da parroquia? Vamos a ver, Paco, vamos a ver. Eu non che dixen a ti que pasaron 10 anos e sigo sentindo a mamá moi cerca de min. Dixen ou non cho dixen? Non vas sentir tela encima. Mamá! Ti non te acordas que ao final incinerámola? Unha cousa na má xa non te molesto de verdade, Acabouse. O dente ardería. Oh, ok.